pois, quedámonos... Unha alegría Sí, eu non o esperaba, non o porque esperaba. entre tantos proxectos, pois, que te elijan, xa non só o feito de ganar, o feito de estar seleccionado xa é que é unha idea boa e que, joa, dache mérito, vaya, e ganas. Porque entón que producides en Lácteos Ribeira Sacra? Que facedes? Facemos queixo normal e queixo o viño, macerado en viño, Sí. Ribeira Sacra. E esa mestura, como a pensades? Pois, debido a que cada vez está máis complicado o mercado do leite, pensamos en como poder aproveitar eso que tiñamos e darlle un valor engadido, nada, aproveitando a zona na que estamos, que é, Monforte, pensamos no da Ribeira Sacra, que destaca por o do viño e as uvas e todo isto, e intentámoslo mezclar co que tiñamos. Probamos o de macerar o queixo no viño e saliu nos ben a idea e así foi. Tamén temos, facemos o ordeño, digamos, temos todos os animais detrás, que tamén os hai que cuidar e telos ben, porque se non hai boa base, pois o produto non vai ser bon. E tamén facemos a comida, dedicámonos á agricultura, e eso dá bastante traballo todo. Ahora temos aberto prazo para que a xente presente as súas ideas para unha nova edición do concurso. Que lles diríades a esas persoas que están Pois, pensando? co collan con ganas e con moita ilusión, todo é posible. Sí, que moito ánimo, que o día da exposición non se poñan nerviosos, e nada, que o presenten con todo o corazón.